Bueno, lembrarán que neste programa, que causou sensación ese momento, cando falamos dos bebés reborn. Sí, Acórdaste, Bernardo? Sí, e tanto. Aí esa imaxe do noso Diego acunando a un boneco que semellaba un bebé. Bueno, pois agora esta moda resulta, señoras e señores, que dá un paso máis, porque agora hai mulleres que mercan unha barriga de embarazo para facer todo completo. É dicir, ter o boneco bebé, pero antes a xestación. Non me creen? Miren. A febre dos bebés reborn subiu un chanzo. Acompáñenme un día embarazada conmigo. Xa hai afeccionadas a estes bonecos que simulan o seu propio embarazo. Aquí está mi pancita, se la voy a mostrar. Tutú. E é que hai quen encarga novos bebés e, mentres agarda a súa chegada, simula a súa xestación. Ay, chicos, esperemos que mi bebé de la pancita sea una nena, porque a mí me encantan las nenas. É o caso desta tiktoker, e ollo, porque o asunto non acaba aquí. As embarazadas reborn tamén mercan e ensinan nos seus vídeos a roupa e todo tipo de complementos para os seus bonecos. A mí me encantan las cositas para nena. Ojalá y sea una nena la que vaya a tener. E ata pensan no futuro. La bebé aún no nace y yo ya le tengo su lonchera para que lleve su comida cuando empiece a ir a la escuela. Unha nova tendencia que, sen dúbida, non deixa indiferente a ninguén. Bueno, dende logo a nós non, seguro que na casa tampouco. Agora vos pregunto opinión, pero agora ímonos ir a Ourense, Noelia, Estupendo. porque alí hai unha muller que se chama María, que ten na casa 70 destes bonecos bebé reborn. Con ela está Padín, porque quixemos saber que opina María pois desta nova moda do da barriga de embarazo. Padín, contanos. Sí, así é, toda unha gran familia que ten aquí María en Ourense. Moi bo día, María, como estás? Buenos días, amor. Bien, ¿y tú cómo vas? Pois mira, aquí poñendo, estou aquí sacándolle os erutos a Mateo, claro, porque se acaba de tomar un pedazo de biberón. Mirade, solo lle sobrou pois un casi nada, eh? O sea, tomouse casi todo. Canto tempo ten Mateo xa? 6 meses. Mateo tiene 6 meses y Luna tiene un mes. Un mes nada máis. Come moi ben Mateo, non? Sí, es un niño gordito, pesa, ¿no? Sí, sí que pesa, sí que pesa. Estou aquí terminando de sacarlle os erutos, pero claro, é que ahora estamos aquí a falar con María. Cantos bebés reborn tes aquí? En este momento 70. Mamá de 70 bebés reborn, pero chegastes a ter 125. 125, sí, mi vida, pero tienes que empezar a depurar y ahora estoy quedándome con bebés toddler, niños un poquito más grandes. Ya no bebés. Estos que estamos a ver agora en pantalla, canto tempo teñen? Por ejemplo, la rubita tiene sobre 6, 7 meses. Tenemos a esta pelirroja que serían 2, 3 años. Ella como 5 y Fernanda tendría 7. Madre mía, é que ahora ai, estase viralizando o tema este de levar pois a barriga de bebé reborn. Así es, son barrigas de silicona. Sobre todo yo lo he visto en Estados Unidos, de una chica que comparte TikToks y bueno, ella juega a que está embarazada y va a tener al bebé. Es parte del juego. É parte do xogo, ademais, mira, ti ahora estás aí con Luna, Sí. que Luna é un bebé tamén que serve para facer barrigola. Sí, mira, Luna, si te fijas, tiene la forma de un bebé que estuviera adentro de una mami, se las ponen de esta manera o al revés, como si fueras a parir, y bueno, te pones algo encima y queda una barriga. É que ten a verdad, mira, ten hasta como a caída, non, dun bebé recién nacido. Mira, mira, mira o xoguiño que lle fan as mans, o xoguiño que lle fai os pés, a cabeciña. Sí, es una bebé muy, muy pequeñita, muy pequeñita. Entonces serviría para algo así. Es parte de un juego. E ti como cando vas por aí pola rúa cos teus pequerrechos, que che di a xente? Nada, no se dan cuenta que no es un niño, no que no es un muñeco, sino que es un niño. Nada, realmente nada. Puedo llevarle en el auto, me han parado a veces pensando que llevo un bebé suelto atrás y no, es una muñeca. Entonces, Claro, porque o levas sin silliña. Claro, sin silliña, o lo llevo encima de mí y me para la policía y me dice que qué me pasa y cuando les digo que es un bebé se sorprenden muchísimo, ¿no? Un bebé de estos. Claro que sí. Bueno, e ahora como é vivir con 70 pequerrechos? Pues tienes que tener un espacio. Yo los tenía en casa y he decidido traspasarlo a otro lugar porque de repente sí es agobiante tener tantos niños encima. Claro. Non é para menos. Ai, espera, espérate, que Mateo me está pedindo máis comidita. Ai, Mateo, Mateo vente es un para bebé de aquí. silicona Poco nochillo, mira, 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 mira. Mira, mira. Si te fijas, es un bebé muy suavecito que abre la boca y bueno, se ve más como un bebé real, que no es lo mismo que Lunita. Mira, Lunita es de vinil. É distinta. Sí. Compañeiros, pois voulle terminar de dar o biberón aquí a Mateo, porque que xa rematou de sacarlle os erutillos. Ai, Mateo, Que te Mateo. lo pongo de Mateo, Mateo. É que... Ai, que grande a nosa Pari. Meteuse no papel, Rocío. Pero, a ver, que eu creo, a ver, ante tanta realidade, Pepo, Claro. que un métese Sí, na é normal, historia. é normal. De feito, eu estou buscando un de 28 anos que sexa rexistrador da propiedade e que xa me quite de traballar, porque é o propio, eu creo que non, algo así. Non sei, Noelia, que vos pareceu? Que calquera día vas por Ourense, atópaste con María. Non a vira nunca, teño que dicilo, non a vira pois, nunca. Dende agora fíxate por si acaso. E con barriga. Pero é que claro, todo pode ser, ou con cinco ao lado, é que xa non sei. Pero é que son tan reales, Son moi que reales, parecen eh? de verdad, parecen que ten Bueno, os dos poros, acórdaste que as cando venas. falamos disto trouxemos un ao Claro, plató. é distinto. Impresiona, eh? A min paréceme importante si, por exemplo, para aprendizaje, para manexalos, pois imagínate en un hospital ou en pediatría. terapias Exacto, empréganse, en terapias. Ahora, eso sí, a barriga tamén, digo, a barriga está moi ben para a xente que fai no transporte público, que non ter sitio para sentarte, que hoxe tes que ir amarrao aquí, Non pola barriga, des ideas, María. pola barriga, Ah, pois, e ceden está o asiento. ben pensado. Cédenche o Sí, ou no asiento. metro de Madrid. Pero eu teño unha pregunta, A ver, porque Pepo. se alguén ten varios bebés destes Sí. e utiliza o da barriga, ten que ser unha distinta para cada Sí, crianza. hai varias barrigas, ou vale varios a mesma barriga para todos os embarazos? Porque Pois, ao mellor cada un, dependendo do tamaño do meniño. Hai barrigas de 6 meses, hai barrigas de 8 meses, Ah, para que tamén cole, que senón non che deixan o sitio no metro. Ah. Entonces din, pero esta non lle medra a barriga ou que? Entonces así, venche a barriga máis grande po mes que vén, e din, pois vamos Aquí hai mercado porque fixadevos que tiña ata un bebé, non, que nos explicaba aí xusto pro momento do parto, é dicir, Sí. Que tamén, vouche dicir unha cousa, desnucóuselle. Sí, se fora de verdad, morría. Desnucóuselle porque houbo un momento que agarrou así e fixo a caluga do E sempre din, do hai que bebé. agarrarlle a cabeciña, E logo agarrarlle a encántame cabeciña. porque di moita realidade, sí, pero de vez en cando tes que facer limpa, non? É dicir, Sí, estamos falando trasladalos, de que na bonecos. casa non os tiña. Bueno, Claro. hai modas para todos, non? Para todos os sí, cada gustos. un colecciona. María, ademais, é maravillosa, sempre nos atende estupendamente aí na súa casa en Ourense. Bueno.